Pancha! Hola, Curro! E hola, guapis! Hola, churruscos! Que tal estades? Bueno, eu supoño que moi ben. Bueno, pois benvidos. Mira, unha cousa. Sí. Ti te lembras do meu robot? Do que teño ali? Ah, sí, de Chusquiño. Que chusquiño, que chusquiño. Chusquiño é un nome moi bonito, non che gusta? Menudo nome pa un robot super futurista. Bueno, pois que pasa? A min gústame. Bueno, mira, era un exemplo de máquinas compostas. Ai, sí. E como vimos máquinas simples, pois con este vídeo podíamos completar xa e así facíamos todas as máquinas. Ai, a mí pareceme estupendo. Pois veña, imos a comezar. Veña, comezamos. As máquinas son aparellos que axudan ao home a facer un traballo. No vídeo anterior vimos as máquinas simples, como a panca, a polea ou a roda, pero o home pois foi máis alá e fixo as máquinas compostas. As máquinas compostas son aparellos feitos por varios compoñentes e algún deles pode ser unha ou varias máquinas simples. Así podemos ver unha moi sinxela que sería a carretilla, composta por unha panca e unha roda. Tamén podemos ver os engrenaxes, que son rodas que no seu bordo e nos seus eixes levan dentes para facer mover a máquina, como por exemplo nos reloxos mecánicos de agullas. Mirade como se moven neste vídeo. Tamén podemos ver unha bicicleta que está composta por varias máquinas simples e outros componentes. Así vemos rodas, pois nas rodas, claro, pancas nos pedais, no guiador e tamén engrenaxes, no prato, nos piñós, e se ten cambio tamén. As ferramentas son instrumentos para realizar unha tarefa en concreto. Poden ser máquinas ou non. Por exemplo, unha máquina simple como un martelo, unha panca ou compostas como un desparafusador eléctrico. Como vedes, hai ferramentas mecánicas e ferramentas eléctricas, dando a posibilidade a milleiros de ferramentas segundo a invención das persoas. Unha estrutura é un conxunto de componentes capaz de soportar forzas. Poden servir para soportar unha casa, que soporta o seu peso, a forza da gravidade que atrae a casa contra a terra, ou para máquinas. Se volvemos á bicicleta, vemos que hai parte da bicicleta que é a estrutura para soportar as máquinas, as rodas, as pancas, os engrenaxes e tamén o peso da persoa que vai montado nela. Pancha, Dime? ti sabes cales son as máquinas máis avanzadas do mundo mundial? Os robots serán? Moi ben, sí señora. Os robots como ese que teño no stand. Ai, sí, como Chusquiño. Ai, con chusquiño, como chusquiño, sí. Bueno. Sí. Pois, sabes que pasa? Que a mí me encantoume cando fixemos robótica no cole. Iso de que faga o robot o que lle tillen bandas, parece como unha mascota. Sí, a verdade é que son chulísimas. Pero para chulas, mira, vouche poñer uns vídeos de uns robots que están facendo uns señores de Boston Dynamics, que se chama a empresa. Ai, a ver. Xa verás como molan. Este sí que parecen mascotas. Ai, pois sí que molan, Parece que teñen vida, Sí. Pois estáse me ocorrendo que igual os nosos amigos nos poden enviar enlaces que teñan así robots chulos. Eso, deles ou outros que aparezan por internet. Vale. E imos co repaso das máquinas compostas e as estruturas. Despois do tema das máquinas simples, vimos que as máquinas compostas son as que están formadas por varias simples ou unha e distintos componentes. Entre elas distinguíamos, por exemplo, a carreta ou a bicicleta e víamos que tiñan roda, pancas e os engrenaxes que viñan sendo uns componentes con rodas dentadas. Logo vimos as ferramentas, que sirven para realizar unha tarefa ou traballo concreto. E vimos de dous tipos, as mecánicas e as eléctricas, que precisan da electricidade. Por último, vimos as estruturas, que sendo un conxunto de componentes capaces de soportar forzas. Por exemplo, nos edificios, soportar o peso da propia casa ou nas máquinas que
soportan as outras máquinas simples, outros componentes, o mesmo o peso do usuario, como no caso da bicicleta. Pancha, Dime. a que che gustaron estes robots tan chulos? A verdade é que me encanta. E que parece que están vivos, verdad? A verdade... Pero sabemos que non están vivos, que xa o vimos. Bueno, pero eu estoulle collendo un poquinho de cariño a Chusquiño. A Chusquiño, ai, vaya, non me buscaches, Bueno, xa sabedes, amigos, se vos gustou este vídeo, dadelle a gústame. Eso. E Dale nada. a gusto. Ata a próxima. Chao, Adeu. churruscos.